un 15 de setembro de fai 150 anos, esta máquina do tren, esta e 4 máis, tiraban do primer tren que chegou dende a estación de Cornes en Santiago ata Carril. Mirar que eu teño pasado moitísimo por aquí, miraba esta máquina, sempre pensaba, é un recordo do bisabuelo, do abuelo de Camilo José Pérez, pero sin embargo ten historia, ata ten historia que eu sempre miraba aí o nombre Sar. Nunca lle busquei relación de que estuvera bautizada co nombre do río Sar, pero o curioso é que para os veciños da comarca nunca lle chamaron Sar, o nombre era Sarita a esta máquina. E aunque nos primeiros tempos non paraba en Padrón, os veciños de Padrón consideraban tamén seu o tren aínda sen parada e era un espectáculo. Fijarse que aínda todos, cando pasa un tren, nos chama a atención. Imaginarse, fai 150 anos, unha máquina infernal desta que chegara a Vilagarcía. Incluso sabedes que en Carril, Vilagarcía, ali, esta playa de Compostela, porque naquel momento se rebautiza esa playa porque os composteláns, que tardaban casi 4 horas de trayecto en chegar a Carril, tiñan playa. O sea, de alguna maneira chegou o mar a Santiago de Compostela gracias a este invento que algúns dicían naquel momento que era cousa do demo, pero coxe entendemos de que é imprescindible para as comunicacións e que ademais estou seguro que ten moitísimo futuro. E agora eu deixo. Ala, boa tarde, boa noite, bo día, a según a hora que o vexades. Marcho a ver a Sarita reestrenada. Muy bien. Para que se lo pense,